amigas e amigos, comeza Na Comarca de Lemos. Retrocedamos no tempo ata o ano 1485. Traemos unha historia que vos queremos contar de xente brava e valente que ao poder molesta, que aínda derrotados con este cantar traemos de entre os toxos a súa grande xesta. Para que a súa historia ninguén chegue a esquecela, aí vai o cantar de xesta do gran Pardo de Cela. Soldado forte e guerreiro de nobre linaxe, non sabía o que era o medo, nin levar malo traxe. Gañou centos de batallas que lle deron esplendor, mais a primeira conquista foi loitando por amor. Isabel era doncela, como todos sabemos, a quen el pretendía, filla dos condes de Lemos. Ai, que home máis feito, reloce como un astro. Este cae nas nasas de dona Isabel de Castro. Sen tempo a que reaccionase, achegouse o cabaleiro e lanzou o seu ataque, logrando falar primeiro. Que o que fai vostede onde se gardan as bestas? Creo que non o coñezo. E daqui ou veu as festas? O mariscal foi áxil e tendo enxograr a vista dixo: Señora, respóndose vostede esta pista. Botou un graso riso e bailaron de contado, e sen tempo a darse conta, remataron casados. O tío de Isabel era bispo en Mondoñedo e deixoulle unha dote que metía moito medo. Teño terras, teño casas, teño rendas e castelos, queda todo pra vos, non teñades máis desvelos. Tendo esta grande fortuna, chegou a Merino do Rei, sendo o seu xuiz implacable e facendo cumprir a lei. Foi alcalde de Viveiro, sen ningunhas eleccións. Naquel tempo non sabían o que eran as votacións. Tampouco pasaba nada, Esta foi a derradeira boa cousa que pasou, pois o que lle viña enriba nunca el o sospeitou. Todo estaba moi tranquilo pola zona da Mariña, ata que chegou de golpe a revolta irmandiña. Foi cos nobres no seu bando, pero non puido gañar, e fuxindo de Galiza, el tívose que quería. Entende. Marcho, que teño que marchar. Enfadado coa derrota, non pensou en renunciar. Preparouse para a vinganza, só pensaba en loitar. E só 2 anos máis tarde logrou o seu obxectivo, o acabar cos irmandiños dun xeito moi efectivo. Foi nomeado mariscal, recuperou terras e castelos e outras propiedades que perdera polos pelos. Todo ía polo rego ata que o rei morreu. Chegando ali herdeiros que ninguén recoñeceu. Por un lado a Beltranexa, a raíña quere ser, e a nobreza de Galiza cree que ese é o seu deber. Noutro lado está Isabel, que é raíña de Castela, e que está moi convencida de que a coroa é para ela. A pelexa está servida. Temos xa 2 contrincantes, unha guerra que comeza entre as 2 aspirantes. Sufrirá Pardo de Cela, sufrirá a dona Isabel. Que será desta parella nesta loita sen cuartel? Mariscal Pardo de Cela, incansable loitador, que viviu na súa terra sendo sempre un gran señor. Vai chegar o teu destino, implacable traidor, recibindo gran castigo, con dureza
e remata aquí este cantar que a súa historia comparte, tendo a súa resolución escrita nunha segunda parte.